Bos días, benvidos a este primeiro capítulo de Son do Sorei. Hoxe estaremos entrevistando a Óscar, que é sargento no cuartel de Cambados. Acompañado estou de Brais Padín, Jacqueline Mayans, Jorge e eu, que me chamo Ike. Bueno, antes de nada, podemos facer así un pequeno repaso de como empezastes na túa trayectoria, que dixestes ti, eu de maior quero ser guardia civil. Non sei, coméntanos a túa experiencia. Bueno, eu sempre, como ben dís, de maior quería ser guardia civil. O que pasa é que tomei outros caminos antes, non? Meu pai era guardia civil, meu abuelo tamén, e sempre o levaba dentro. Que pasa? Que antes de ser guardia civil, bueno, empecé a estudiar Dereito, fixe un ciclo de Administración de Sistemas Informáticos, traballei na hostelería, cando estaba na universidade, e despois traballei en Carrefour, como jefe de sección en Asturias, estive no hipermercado Carrefour. Vale. Que pasa? Que, bueno, sempre tive unha cousa aí dentro de vocacional de querer ser guardia civil. De feito, ingresei tarde, vale? Ingresei con 27 anos. Xa con 18 non se pode ingresar, eu ingresei con 27 anos. Nada, sempre buscas esa vocación de servicio a sociedade. Hai moitas profesiones, todas as profesiones son importantes, sin duda, non? O que pasa é que, bueno, é certo que moitas das profesiones que conocemos hoxe en día, o mellor dentro de 30 anos non existirán outras. Pero hai certas profesiones, como pode ser a sanidade ou incluso a educación, ou a seguridade cidadana, como é o noso caso, pois que requieren, pois, digamos, un plus de servicio á sociedade. Tens que ter esa inquietud, non? Por facer algo que redunde na sociedade. Entón, nada, eu ingresei en 2006, eso, estive na Academia de Baeza pois os 9 meses de curso, e despois un ano de prácticas, e despois xa profesional. Pasa que, bueno, tiven eso, previamente pois tiven o tránsito ese pola empresa privada, que por outro lado pois tamén me veu moi ben, porque ao final pois está ben tamén saber como se traballa na calle, a exigencia do mundo laboral na calle tamén. E o tema das pruebas físicas, sí, xa para empezar un pouco a romper o hielo, tú estes moito tempo para preparalas, son complicadas? Eu a verdade que non tive moito tempo porque foi algo que non tiña preparado, vale? Eu é certo que non estive en ninguna academia, a formación que tiña de antes pois me axudou moito. Bueno, as pruebas físicas non son moi complejas, está claro que hai que preparar algo, pero bueno, hoxe en día cambiaron de cando fun eu. Hoxe en día, bueno, creo que unha prueba de resistencia de 2 kilómetros, unha prueba de velocidade, flexiones, bueno, son 4 ou 5 probas relativamente asequibles, pero, bueno, requieren unha certa preparación física, sí. Como lembra como foi o seu primer día dentro do corpo da Garda Civil? Que recorda usted? Pois mira, foi moi ilusionante, porque eu estive de prácticas. Como decía antes, temos un período de formación. O período de formación pos guardias alumnos pois non é só a academia, vale? Hai un curso formativo en Baeza, neste caso, e despois hai un ano de prácticas en unidades territoriales. Eu daquela, como levaba certo tempo fora da casa, pola vida laboral que levaba na calle, pois sabía que, bueno, que o destino de prácticas era factible que o fixera na casa, e despois probablemente tivera que ir fora, como así pasou despois. Entón eu fixen as prácticas de guardia en Sanxenxo. E acórdome que o meu primeiro servicio foi de noite. E bueno, como o meu pai daquela estaba destinado en Sanxenxo, era tenente adjunto desta compañía, pois bueno, acórdome antes de empezar o servicio, bueno, certos consellos que me dou, aparte de desearme moita suerte no camino que empezaba. Bueno, foi un día ilusionante, realmente. Pensas que habría algunha diferencia no teu primer día, xa que foi con 27 anos, como dixeches, a como sería se tuveras outra edad, como 18 ou máis anos ainda? Bueno, ni mellor ni peor, seguramente. Vale, ni mellor ni peor. Está claro que todo ten os seus pros e contras. Cando xa tes, bueno, outra edad, pois, bueno, ves sobre todo o mundo laboral, da calle, ves un poquinho máis tranquilo, máis asentado. Está claro, pois, que con 18 anos, pois, todo vai moito máis rápido, non? Pero de cara ao traballo, pois, a vitalidade, a energía de alguén tan xoven e as ganas, pois non a mesma de alguén máis maior. Pero, bueno, alguén máis maior, pois, ten outra templanza, sabe como se traballa na calle, sabe os requisitos, a exigencia da calle, e o aprecia de outra maneira tamén, sabes? Ni mellor ni peor, sería diferente seguramente. Sí.
E que consello lle darías a un rapaz, por exemplo, de 18, 19 anos que quixera entrar hoxe en día no Corpo da Garda Civil? Pois que o faga por vocación, moi importante. Eu sempre digo que a Guardia Civil, na Guardia Civil collemos todos. Dígoche por qué, porque temos moitas especialidades. Cando alguén me di, no, a mí non me gustaría ser Guardia Civil, non é o meu, tal. Bueno, non o teu depende, porque imagínate, temos un montón de especialidades. A ti te pode gustar o mar, bueno, temos o servicio marítimo, temos os GEAS, o servicio de buzos, que te gusta os cabalos, pois temos un servicio de caballería, cinológico, no? Os guías caninos, explosivos, que son os TEDAS ou os GEDES, material móvil, tráfico, SEPRONA, quero dicir, drones, hoxe en día que temos drones, servicio aéreo, montaña. Eu teño amigos pois que cun perfil moi deportista, moi amantes do monte, e que fixeron o curso de montaña, por exemplo. O sea, que aquí collemos todos. A ti gustaríache estar nunha profesión diferente ou... No. No. No, sin ninguna duda. Eu creo que se volver atrás, eu agradezolle moito a meu pai que no seu día, no? Eu quería haber ingresado máis xoven, certo? E foi el o que me orientou un pouco, me decía que, que estudiara, que é moi importante formarse, que probara o que era o mundo laboral. Entonces, eso yo agradezo, pero teño claro que o meu destino era ser Guardia Civil, non querría ser outra cousa. Nos momentos difíciles de servicio, que é o que lle recorda por que elixeu esa profesión? Nos momentos difíciles, pois precisamente eso. Quero dicir, normalmente nos ten en conta que si é certo o noso servicio de vocación e de servicio á sociedade. O sea, nos estamos para axudar, basicamente. Que pasa? Que é certo que, que nos atopamos con situaciones complejas a veces, pois, cun hecho delitivo, onde hai un delincuente, pois, que está infringindo a lei, temos que actuar, pero a veces tratamos con xente boa, que o mellor está no peor momento da súa vida. O mellor polo que sea, por calquer tipo de crisis, ou por un problema personal grave que non sabe enfocar, ou alguén pois que se pasou co alcohol ou coas sustancias. Vale? Entonces, nós sempre aí temos claro que estamos, en principio, para intentar dar a axuda que necesita esa persona, ou incluso dar a axuda que require que nos chama. Entón, ao final, o noso é un tema vocacional e de servicio á sociedade. Estades preparados como para combatir, por exemplo, as probas físicas? Non son moi complicadas. Unha vez acabades as probas físicas e xa estades dentro do corpo, seguides facendo exercicio, hai algunha prueba que... Sí? Sí, mira, nós temos en cada curso, tanto de especialización como de ascenso ou tal, pois require outra superación de pruebas físicas. Despois temos, a Guardia Civil implementou unhas pruebas de actitud física tal, que son voluntarias, é certo, pero que todo o mundo as suele pasar periódicamente. E despois incluso na Guardia Civil, en esta comandancia en concreto tamén, pois temos unhas jornadas de formación semestralmente, pois todos os guardias pasan por, en este caso pola comandancia, hai formado espacio onde se lles dá defensa personal, tiro e demais. Ahora que falas de defensa personal, fai uns anos, non sei se fai un ano ou fai dous, houbera un problema diante do colegio de Corbillón con un señor que tuvo un problema con dous policías tamén, non sei se eran... Policías locales. Sí, non sei se son do teu rango, se non, pero hubo un problema que foi que o chaval, ou a persona o delincuente neste caso, tirou co policía e fixolle daño nunha rodilla, que tuvo que ser trasladado en ambulancia, así. Estades preparados para o combate uno para uno, cuerpo a cuerpo, non sei como se chama dentro deso? O que se trata é de chegar a ese punto, vale? Se trata de evitar chegar a ese punto. Trátase de evitar chegar a ese punto. Nos o que intentamos moitas veces é, pois, facemos unha función de mediación. É certo que a veces nos encontramos con alguén que está moi alterado, como era este caso, ¿no? Aquí teñamos unha persona, que por certos motivos estaba moi alterada. Está claro que cando alguén está baixo o efecto de certas sustancias ou que está con alteración psiquiátrica ou psíquica ou demais, pois é moi difícil de razonar e de controlar. Nos previamente intentamos non chegar ao contacto físico, vale? Salvo que evidentemente pois haya que reducir a esa persona pola súa propia seguridade ou incluso haya que practicar unha detención, que evidentemente cando alguén non quere ser detenido, pois finalmente tens que facer empleo do uso da fuerza.
pode que lle fagas daño. Está claro que nos estamos preparados en esas jornadas de formación que se nos dan, estamos preparados para minimizar esos daños, vale? Para intentar, de feito, nos nesas jornadas de defensa personal policial se nos imparten instrucciones e practicamos moito o tema dos engrilletamientos, de como reducir unha persona intentando causarlle o menor daño posible, está claro. Algunha vez vicheste involucrado nunha situación desas? Sí, bastantes. Sí. Sí, bueno, non é que sea habitual, vamos a ver, Cambados é un sitio seguro, ou nos destinos que estiven previamente sempre foron sitios seguros, pero bueno, está claro que o que te decía antes, a veces estamos ou con alguén malo ou con alguén que está nun mal momento. Sí que é verdad que non sempre para detener a alguén, vale? A veces nos pasa, pois, que alguén está moi alterado ou que incluso se pode facer daño a sí mismo. Vale, sí que tivemos varias desas. Houbo algunha situación na cal, por exemplo, había unha persoa fora de sí, na que ti estuveches a pique de perder os nervios? O control? No, bueno, nos temos nese tema que falábamos da formación, vale, como vai no sueldo, por así decirlo, vale. Non somos moi conscientes os guardias que están aquí en Cambados, que levan xa moitos deles moitos anos de servicio, e xa se veron multitud de situaciones. Está claro que somos humanos, no. Pero nós tamén nos debemos ao cumprimento estrito do ordenamento jurídico. Nós, ao final, traballamos con dereitos fundamentales e temos que ser moi escrupulosos, vale, a hora de tratar a xente e a hora de proceder nunha intervención dese tipo. Vale, non o uso da fuerza, por exemplo, solo cando é imprescindible, cando non queda outro remedio. A maior parte dos conflitos, o 90% dos conflitos, resolven os propios guardias, calmando, tranquilizando, intentando mediar para que non chegue a maiores a cousa. Que evidentemente somos humanos, pero ese control dos nervios, da frustración que te pode producir unha actuación, teñendo moi controlado, moi asumido. Vale. Para cambiar ahora un pouco a temática da entrevista, gustaríanos facer unhas preguntas sobre como é a comunicación no seu posto de traballo, tanto dentro como fora. Como de importante é a comunicación entre os compañeiros? Bueno, no noso traballo final somos como, por así decirlo, botamos moitas horas xuntos, somos como unha familia, ¿no? Está claro que noso día a día, como a veces é moi relevante, imagínate, pois un exemplo, que non ten por que ser real. O mellor si temos conocimiento dun incidente grave, pois imagínate, pudera pasar, non? Un atraco en entidade bancaria ou algo, que pode haber alguén cun arma de fuego, pois eso evidentemente é moi interesante que o sepamos todos. Quer decir, a comunicación moi fluida, pero porque, por así decirlo, xa pola nosa propia seguridade, por interés para o servicio que facemos, pois ten que ser deste xeito, non pode ser de outra. Nós temos canales para a transmisión de novedades, de hechos relevantes, do día a día. É moi común, moi cotidiano o intercambiar todo o que pasou durante o servicio, todo o que está pendiente de facer, os incidentes graves que aconteceron. Diariamente, máis ou menos, como vos organizades o traballo? Nos aquí Cambados en concreto é un puesto principal dentro da estrutura da Guardia Civil. Con a Guardia Civil, xa vos adianto, vale, se estrutura desde a Dirección General, pasando polas zonas, comandancias, por exemplo, non estamos encuadrados na comandancia de Pontevedra, que está ao mando dun coronel. Dentro da comandancia de Pontevedra hai compañías, neste caso a compañía de Cambados, na que estamos nós, hai diversos puestos. No puesto de Cambados, o puesto principal está organizado en áreas. Nos temos xente dedicada a investigación, xente que se dedica, bueno, en gran parte a recollida e atención ao cidadano, e despois temos outra xente que se dedica ao gran número deles a prevención, vale, que é moi importante, que son os que fan patrullas. Vale. Bueno, xa que estamos falando así un pouco de como vos comunicades e tal, todos sabemos os protocolos da Guardia Civil que son moi exhaustivos. Hai algún protocolo que, non sei, que digas ti, este protocolo entorpece máis do que axuda en algunha situación en concreto? Todo ten un porqué, sempre ten todo un porqué. É certo que moitas veces, pois, o noso nivel, isto vai por niveles, o mellor non entendemos o porqué de algunhas órdenes ou tal. Pero despois, cando profundizamos no que se nos di, pois ten un motivo, entendes?
Entonces, que pode ser máis de menos aplicación? A Guardia Civil ao final somos 80.000 homes, vale, distribuídos por toda España. Evidentemente, pois a veces hai protocolos que son de máis implementación en, pois non sei, por así decirlo, en Burgos que aquí, vale. Está claro, por exemplo, pois en Soria hai unha problemática moi grande co tema da recolección de setas. E todo isto que aquí na temos, non? Sí. Pero hai protocolo para todo. Aquí é de menos aplicación e ali é de máis aplicación. Pero en general, na Guardia Civil, é dicir que cando se nos dá algún tipo de instrucción, de orden, ten un motivo. Vale. E como é a estrutura jerárquica, por así decirlo, o organigrama da Guardia Civil? Organigrama en canto a mandos, en canto a organización. En canto a organización. Vale, en canto a organización era o que os comentaba antes. Nos está a Dirección General, vale, que está en Madrid, que hai unha directora do cuerpo, despois hai diversas jefaturas, moitas delas mandadas por generales, e despois o noso nivel, por así decirlo, pois eso, se distribuye en comandancias. Cada provincia é unha comandancia, vale. Normalmente, non en todos os casos, pero na maioría deles mandadas por un coronel, dependendo da entidade da provincia. Neste caso, en Pontevedra, un coronel, vale, que no seu día xa estivo aquí de teniente coronel, entón ten pleno conocimiento da problemática que hai na comandancia. O coronel, pois, é o que nos, a través da jefatura, é o que nos transmite, pois, as directrices, directivas e demais que chegan. Despois nos distribuímos en compañías, o mando dun oficial, dun capitán, e despois estamos os puestos. Quer decir, todo nos vai chegando por conducto. E hai moita diferencia entre esos puestos dos que falas, por exemplo, de sargento a coronel ou cabo raso. Bueno, de sargento a coronel hai bastante hai bastante diferencia. Non somos militares, bueno, temos o carácter militar, vale, os nosos empleos son militares igual que no ejército, prácticamente. Nos temos, bueno, desde que ingresas no cuerpo, pois eres guardia aluno, podes ascender, bueno, despois ser guardia civil, pois ascender a cabo primeiro, sargento primeiro. É dicir, son todo empleos militares, vale. E como son os trámites para ascender, por exemplo, de capitán a coronel? Bueno, os procesos de ascenso depende, hai varios días, por exemplo, a mellor a vos interesa, hai dúas formas de acceso na Guardia Civil, vale? Ti podes acceder ás pruebas para incorporación a escala de cabos e guardias, vale? Que entrarías como guardia aluno e despois guardia civil. E nós temos tamén, a Guardia Civil tamén ten a posibilidade de que podas acceder directamente a escala de oficiales. Vale, ti con 18 anos ou 19, bueno, según a nota que teñas de o que era selectividade, que ahora non sei como se chama. Sí, selectividade tamén. Selectividade, bueno, pois según a nota de selectividade, como unha carreira, vale? Non sei se ingeniería na seguridade. É unha carreira, se tes unha nota, creo que unha das notas máis altas que se piden. Non sei se a segunda ou a terceira nota máis alta que se piden. Entón ingresarías en Zaragoza, na Academia General Militar. Vale, sería un período de formación de 5 anos no que salirías co empleo de teniente. A outra opción é, pois, de teniente, despois irías ascendendo, capitán, comandante. A outra opción é o ingreso como guardia. Vale, entón, como guardia, te ingresarías como guardia e despois de 2 anos como profesional poderías ascender a cabo ou ascender a sargento e despois sería sempre por promoción interna. Hai ascensos como pode ser o de cabo a cabo primeiro ou como ser o sargento primeiro, os ascensos a brigada, a subteniente dentro da mesma escala que non requieren concurrir unha fase de concurso oposición. Hai outros ascensos, por exemplo, para ascender a cabo directamente desde guardia, para ascender a sargento ou para ascender de sargento a teniente, pois sí que requiere unha fase de concurso oposición. Básicamente, hacer un examen e superar unhas probas. É un curso. Por exemplo, ahora, pois, no curso de suboficial, de sargento, pois neste momento son 2 anos de formación. O sea, aprobarías o examen e terías que ir 2 anos, unha parte a distancia, outra parte presencial, á academia. Para o ascenso a oficial, a teniente neste caso, pois similar. Sería unha fase de concurso oposición, onde se aprobas, pois terías 2 anos de formación en Aranjuez. Falando dos roles, a ti cal é o nivel ou o rol ao que che gustaría chegar? Bueno, pois a verdad que non o teño moi decidido todavía. É algo que está aí, que teño a posibilidade. Eu de momento, a verdad, que estou moi contento en Cambados. Levo aquí desde 2017 e todavía non vin o punto final desto. Non o sei. Eu podo
Ahora neste momento podo quedarme aquí, por así decirlo, podo renunciar ao ascenso á brigada, ou podo ascender á brigada dentro dun par de anos ou 3, ou podo incluso opositar para ascender a teniente. Pero neste momento é algo que non me planteo, a verdad. Vale. É a problemática de todos os anos. Empeza agosto, festa do Albariño. Como vos organizades aí? Para unha multitud Festa do de xente. Albariño. Bueno, estamos falando de un evento que neste momento quizás sea a festa, creo que de Galicia pode que sea a festa que máis xente congrega. Estamos falando de varios días, ¿no? Incluso este ano foron 5 días, o ano anterior xa foron máis días, que era o aniversario. Houber un ano de 10, sí. Sí, de 10 días. Entón, nos evidentemente houve, entre moitas cousas, pero bueno, unha ventaxa que ten a Guardia Civil, que non somos só os guardias de Cambados, temos 80.000 detrás. Quer decir, nos cando o que ten que ter claro a ciudadanía, no? Que ti cando tes un problema serio, bueno, a primeira atención vamos a dar nós, vamos chegar hasta onde podamos e máis, pero incluso podemos pedir axuda, vale? Podemos pedir, imagínate, un desaparecido, vale? Pois eu vou buscar a esa persona, os guardias de Cambados van a buscar a esa persona, vamos, incluso guardias que están de libre ten pasado veñen a buscar a esa persona, pero moitas veces temos que pedir apoio, pois o mellor esa persona hai que buscar no mar, bueno, pois ven o servicio marítimo, veñen os GEAS, ou moitas veces pedimos os drones, ou o Seprona, porque o mellor a desaparición se produce no monte. Bueno, pois no Albariño algo similar. Nos, cando é a festa do Albariño, dentro do Guardia Civil facemos unha orden de servicio onde a comandancia, facemos atrás da compañía, pero bueno, onde se nos dan certos apoios, vale? Nos na festa do Albariño non só traballamos os guardias de Cambados, vale? Normalmente veñen guardias da propia compañía e guardias de comandancia. Ahora, volvendo un pouco a tema da comunicación, por exemplo, se ti estás facendo o teu traballo pola rúa e atopaste pois cun menor con sustancias, con drogas, e ese, claro, é menor de idade, é máis difícil comunicarte con ese propio menor ou se tes que falar cos pais? Que situación é máis complicada? É a mesma situación porque hai que falar cos dous. Claro, pero... O máis importante é non drogarse, moi importante, non consumir. Vale, pero evidentemente nós, como un menor de edad, sí que o responsable, digamos, para que entendades, quen vai pagar a multa van a ser os pais. Vale, sendo menor de edad está sujeto a tutela por parte dos pais. Entón, nós unha actuación cun menor que porta algún tipo de sustancia, pois a lei nos obliga, así se fai, é que lle comuniquemos aos pais. De feito, na denuncia que se faga, na proposta de sanción que facemos nós, pois van incluídos os pais. Xa que estábamos falando de drogas, queríamos falar de hábitos saudables. Que consellos lle darías á mocidade actual de hábitos saudables? Bueno, está claro que os tempos cambian, non? Eu antes, pois, acórdome que estaba moito tempo na calle. Con amigos, pois... Ahora o que estamos detectando é que, bueno, que nos comunicamos a veces máis por redes sociales e por tal que persona a persona. É moi importante a salud mental, moi importante a veces o relacionarnos, pero relacionarnos personalmente. Ter un círculo de confianza, un círculo de amigos, de xente sana, con hábitos saludables, pois favorece moito. Vale, está claro que na vosa edad, pois bueno, que tedes moitas inquietudes, que moitos estades todavía non tedes decidido que facer na vida, que estades nunha encrucijada aí de para onde tirar, pois bueno, tedes que buscar algo que realmente vos motive, vense ao deporte, vense a relacionarse cun grupo de amigos, pois bueno, para facer certas actividades. Está claro que todo o que sea evitar o sedentarismo, o consumo de drogas, o abuso, as redes sociales son boas, pero bueno, a veces o abuso, me ten pasado a veces de falar con algún chaval, ¿no? Por algún problema, e dicirlle, bueno, quen estaba contigo? No, é un amigo, como se chama? Non o sei, pero o seu Instagram é este. E dices, bueno, pero o teu amigo, sí, pois se o teu amigo terás que saber un pouco da súa vida, ¿no? É interesante. As redes sociales, nese caso, nos publicamos o que queremos que a xente vexa, ¿no? Pero ti dun amigo,
tes que saber tamén un pouco os seus problemas, as súas inquietudes, eso nas redes sociales non sale. Entón, é moi importante sentirte nun entorno de confianza, ter unhas relaciones sólidas, sanas, estables, e despois está claro que uns hábitos, a quen lle gusta o deporte, o ideal, facer algún deporte. Está claro que tamén está moi ben salir, pero bueno, hai que salir intentando eso, non abusar de alcohol, vale, non consumir certas sustancias, porque ao final eso está claro que non nos leva a nada bo. Sí. Xa falando destas novas xeracións, parece ser que como que se está creando como unha opinión un pouco negativa sobre as autoridades. Que opinas destas opinións? Sobre as autoridades, que tipo de autoridades? A Guardia Civil, por exemplo. Bueno, eu o que... Vamos a ver, o que quero transmitir é que a nosa primeira función é a axuda, o auxilio, a asistencia. Non é certo que a veces hai xentes, novas xeracións que nos ven só a parte esa sancionadora, ¿no? Sí. De proposta de sanción que facemos. Eso é algo residual, é parte do noso traballo, vale? Pero nos noso día a día, pois, atendemos a moitísima xente, moitas veces nin para recollida dunha anuncia, ni siquiera para comunicación de ilícito penal. Moitas veces é xente que se ven unha situación que non sabe como salir a pedir consello. Vamos, eso é como cando vai unha nai ou un pai cun neno e lle di, ten cuidado que como faz algo malo, esos de aí de verde te levan. Non é conveniente dicirlle eso. O mellor, bueno, o sea, non so, a un neno, o mellor hai que dicirlle, mira, esos de verde, cando teñas un problema, ou te perdas ou tal, vaite hacia eles. Vale, nos ao final non comemos a nadie. De feito, somos parte da sociedade. O gran parte dos guardias que viven aquí en Cambados, que están destinados en Cambados, viven en Cambados. O sea, son os primeiros que se queren relacionar, que queren formar parte da comunidade. Nos ao final somos personas, tamén cos nosos problemas, con nosas inquietudes, pero non nos teñen que ver como, non sei, un elemento represor, ni moito menos, que non o somos. Todo o contrario. A nosa primeira e maior función é iso, axuda ao cidadano. Vale, que lle recomendarías aos xóvenes que queren iniciarse o corpo da Garda Civil? Que se preparen, que si realmente o que queren o poden conseguir, sin ninguna duda. Hai academias, bueno, incluso por libre, ahora a través de internet, pues hai moita formación online, que o teñan claro, vale, que o teñan claro, e despois que teñan esas ganas de servir a sociedade, esa vocación de servicio, ¿sabes? Que teñan claro que se va a encontrar a maior parte con situaciones moi reconfortantes. Nos moitas veces, gran parte dos nosos servicios son de auxilios humanitarios. Moitas veces, pois, unha persona desorientada, unha persona desaparecida, unha persona maior que se caeu na súa casa, ¿sabes? Eso realmente é reconfortante cando te chegas a túa casa e ves que o que fixeches no teu día pois redundou no bienestar de alguén. Pero é moi importante esa vocación de servicio, de querer facer un servicio real á sociedade, un servicio público. Falando da saúde mental da xente, por exemplo, xa dentro ou fora da policía, existen programas internos que fomentan a saúde mental dentro da Guardia Civil? Sí. Nos temos, de feito, temos moitos protocolos nese sentido. Cando detectamos, hai un protocolo concreto, o tema de condutas anómalas dentro da Guardia Civil, cando detectamos que un guardia pasa por un mal momento, que pode pasar, pois nos temoslo protocolizado, vale. Damos ese conduto, por exemplo, nesta comandancia, en todas, pero nesta comandancia en concreto, hai un teniente coronel psicólogo. Temos un servicio médico, un servicio de psicología, todos os anos nos fan unhas probas, que non só físicas, vale, nos fan unhas probas de salud mental e corporal, por así decirlo, ¿no? E aí, pois, tamén se eles detectan, pois, que estamos pasando por un mal momento, tamén intervienen. Algúnha vez che importou unha crítica? Por exemplo, aquí non fai moito viñeron uns axentes tamén da Guardia Civil a registrar rutinario cos chavales non levan por resposta instituto, non? E a mí chamou a atención, os chavales estaban no recreo e fixose aí o mogollón e todo o mundo a insultar aos guardias e así. Hubo en algún momento que che pasara eso e a ti che afectara psicológicamente algo dese estilo? Opinións críticas?
vamos a ver, si non é agradable. O sea, ti realmente por facer o teu traballo, que facer o teu traballo, vale? Non, nadie debe ser insultado en ninguna profesión, vale? Pero bueno, como decía antes, pois vai no sueldo, témolo moi interesado. Está claro que, sobre todo cando se trata de temas administrativos, como pode ser isto, unha sanción de tráfico, unha sanción de drogas, pois bueno, hai xente que non o leva ben. Entón, bueno, entendemos ese dereito ao pataleo. Evidentemente que hai uns límites. Nos, cando te insultan unha cousa que sea algo espontáneo, como diste unha actuación desas, que pois, pero bueno, esa xente pode incurrir unha infracción administrativa, incluso penal. E con tema de drogas, como detectades vos síntomas dunha persona que, por exemplo, vai conducindo nun control de droga? Como sodes capaz de detectar esos síntomas de que tomaron alcohol ou Alcohol ou drogas. Bueno, o alcohol é certo que é un pouco máis sencillo, ¿no? Normalmente estos compañeiros da agrupación de tráfico, nos facemos moitos controles coa agrupación de tráfico, ¿no? Ou incluso moitos controles que facemos, pois requerimos a presencia dos compañeiros de tráfico. O alcohol é bastante evidente, pode chegar a ser bastante evidente, incluso se fan controles rutinarios para detección de drogas e alcohol, vale? Entón aí normalmente, pois, quen entra no control, pois ou se fai aleatoriamente ou se fai, como distí, por sintomatología. Está claro que o alcohol, o tema do olor, moitas veces, da fala, de tal. O tema das drogas, pois detectase moito no estado de excitación da persona. Pupilas dilatadas, bueno, que vai un pouco revolucionado, normalmente. Tema de comunicación non verbal ou algún truco que teñades vos? Sabedes algo Entre nós, entre vos ou para aplicar? Por exemplo, si toca o nariz así é que non está dicindo verdad, ou si miro para a esquerda está mentindo, ou si, algo deso no, tedes bueno, conocimiento. nos dentro da bueno, os compañeros de policía judicial o mellor o teñen, non o sei. Está claro que sí que hai análisis de conducta e demais. Vale, nos a nivel puesto, pois sí que eso non o facemos. Dentro do seu servicio aprendeu algún hábito ou normalizouno e a partir de aí aplicouno na súa vida diaria fora do servicio? Sí. Eu, por exemplo, bueno, ahora por circunstancias, pois eu estou de comandante de puesto, ¿no? Do puesto de Cambados, comandante de puesto interino, puesto de Cambados. Entonces, bueno, a verdad que, bueno, traballo temos bastante, sí que nesta temporada que me tiven que quedar, pois, digamos, aprendín a organizarme. Vale, sempre nos organizamos de alguna maneira, ainda que non o creamos. Vale, pero bueno, ahora é certo que sempre intento xa diferenciar un pouco o que é importante, urgente, sabes? Todo importante, pero hai cousas que son urgentes. Vale, entonces eu no meu día a día sí que ahora intento discriminar un pouco o que é importante do que é urgente para dar prioridade ao meu traballo. Na vida personal, hoxe en día o mismo. Vale, tamén intento, pois eso, priorizar como quero gastar o meu tempo libre. Vale, que é moi importante. E xa que estamos coa vida personal e a vida dentro do corpo, cambia a forma de comunicarse ou a forma de ser da xente do corpo unha vez ten o traxe e non? Porque ao final a xente é de cando eu vou a Cambados tomar o vermú e vexo guardias civiles e son personas normales, sabes? Igual, normal de todo. Son normales, pero cambia a comunicación ou así? A ser, normalmente no. Está claro que, bueno, con uniforme, por así decirlo, ti tes que non é certa distancia, vale? O que tes que protocolarizar moitas conversaciones, conductas e demais. Quer decir, evidentemente, eu, pois, nun control, vale, non sei a quen estou parando, vou non tratar a todo mundo de usted, con certa distancia, respeto, preguntas impersonales, tal. Está claro que no meu día a mí, o mellor esa persona me encontro, me acabo tomando algo con esa persona, claro, sí, evidentemente cambia un pouco, pero bueno, básicamente, digamos, a forma de ser e a forma de interactuar que a xente a mesma va un pouco no carácter, non? Bueno, crees que no colegio se debería enseñar algo de un pouco máis a fondo educación vial, servicios básicos para axudar a Guardia Civil e así? Nos, de feito,
temos dentro da Guardia Civil, ¿no? Hai chamase plan director, ¿no? Que son unhas charlas que ven xente que ten certa formación en determinados ámbitos e impartilas nos colegios, centros educativos e máis. De todo tipo, hai charlas para temas de bullying, uso de redes sociales, estafas por internet, seguridade vial, pois é moi importante concienciarnos de que ao final un vehículo, ben sea un ciclomotor, unha motocicleta, un coche, pode ser un arma. Vale, pode ser un arma. Está claro que cando somos xóvenes, a mí me pasou, ¿no? Pois pensas que tes todo controlado, que non pasa nada. Vas a mesma velocidade, chova ou non chova. Vale, e despois vas te dando un pouco conta que non, que hai que ter certa prudencia. A veces nos pasa, ¿no? Hai xente xoven que pensa que o mellor por beber 3 copas non pasa nada. Ti non sabes os reflejos, non sabes como vas a poder reaccionar ante un incidente. Eu, como sempre digo, no, que nun accidente de circulación hai dúas vítimas. Vale, sí é verdad que se leva por parte pois é a persona fallecida ou herida por culpa de outro, no? Pero normalmente esa outra persona tamén acaba sendo víctima, porque ao final tes que vivir, que se por unha imprudencia, unha negligencia causes de daño a outra persona, ao final tes que vivir con eso, vale? Entón é moi importante concienciarnos de que na carretera andamos todos, que como nos comportemos tamén a veces é un pouco sintomático de como eres na túa vida personal, quero dicir, se ti realmente eres moi agresivo na conducción de vehículo, non respetas, eres dos que anda pitando, ou mellor hai alguén maior que vai despacio, chuchas, na tua vida, pero están moi todos así, entón tes un problema. Hai que mirar, ao final é cousa de todos. A seguridade, nadie está exento de ter un accidente. E hai causas accidentales que son difíciles de evitar, vale, pero gran parte de esos accidentes e conductas se poderían evitar. Consideras que o civismo na sociedade medra ou diminúe coas novas xeracións? Eu creo que as novas xeracións están cada vez máis preparadas, vale, por así decirlo, están máis formadas. Eso é certo. Tamén é verdad que, na miña opinión, quizáis, probablemente polo tema das redes sociales tamén, se está volvendo todo un pouco impersonal. Antes era moi habitual, sobre todo en zonas como Cambados, ou, bueno, posto de Cambados, levar Cambados, Ribaduña e Meis, ¿no? Ou Meis, que é un poquinho máis rural, ou... Bueno, era moi habitual as relaciones entre vecinos, ¿no? Saber que lle pasa ao vecino, saber... Entón, bueno, como que venimos falando hasta ahora, está claro que para algunhas cousas as novas generaciones sí que están máis concienciadas, pero mellor tamén se está perdendo un pouco, digamos, o factor humano, vale? Quizás polas redes sociales, non o sei. Sí. Terías algún consello para a hora de referirnos á sociedade, á Garda Civil, ou existen pautas que tendes que seguir para comunicarvos vos á Garda Civil á hora de falar pois cun cidadán ou coa sociedade en sí? No, mira, nos o que temos está claro que ten que haber uns protocolos para todo, ¿no? Por exemplo, esta entrevista, ¿no? Esta entrevista en concreto, pois eu xa lle dixera a Jacqueline que non tiña ningún problema en facela, pero evidentemente eu, neste caso, aquí estou representando a Guardia Civil, non me represento a mí mismo. Entón, pois, nos temos na comandancia unha oficina de prensa que ten que creo que fixechelo ti, non, Jacqueline? Vale, a través da comandancia de prensa, da oficina de prensa da comandancia, pois se solicitou esta entrevista, non? Despois, no día a día, non. Eu sempre lle digo a calquer cidadano que pase polo cuartel a falar, que non ten por que vir cun problema, ou por un tema dunha sanción, ou por un pleno de denuncia. A nós nos interesa, formamos parte desta, somos unha pequena comunidade, formamos parte da comunidade, igual que o resto de instituciones, de traballadores. Entón, moitas veces, eu sempre agradezo cando van a alguén po cuartel a comentar algo anecdótico, ou algo que lle pode parecer sospechoso de algo, ou simplemente por vir hasta ali. É dicir, nos estamos abertos a falar con calquer persona. Colabora moita xente con vos ahora mismo? O sea, Sí. colaboran? Sí, Sí. Eu sempre digo, gran parte dos problemas de seguridade ciudadana que poida haber, xa digo, Cambados é un sitio seguro, pero bueno, puntualmente pois vai haber certa problemática. Sí que moitos desos problemas temos conocimiento xa non só polas denuncias,
ou os avisos que podamos recibir a través del 112 ou a través da nosa propia central. Moitas veces é xente que pasa polo cuartel, pois, bueno, a comentar, a decir algo que chama atención, sabes, xente maior, incluso un problema que temos ahora, intentamos acercarnos un pouco aos maiores, os centros, aos geriátricos, os centros de día, a personas que viven solas, que son maiores, e moitas veces hai alguén maior que comenta, oye, pois viñeron aquí uns que decían que viñan do gas, pero a mí non me parecían, e bueno, sí que miramos, nos miramos todo, sí que nos interesa. A veces é verdad que unha empresa subcontratada por unha gasística, outras veces non, outras veces pois pode ser un tipo de estafa. Entonces sí que con eso temos moita diligencia, pero sí que hai moita xente que nos comenta cousas, sí. E ahora que falas de estafas, ahora que das con estafas por internet, así que hai a tutiplé por aí, hai un corpo xa especializado para as estafas por internet ou sigo levando o Guardia Civil de toda a vida? Sigo levando a Guardia Civil ou a policía, quero dicir, eso vai un pouco por onde se comete o delito, quero dicir, dentro da Guardia Civil, que é o que che podo contar eu, nos, por exemplo, ti ou alguén que conozas é vítima dunha estafa por internet e vai vir ao cuartel, vale, e vamos lle coller a denuncia presencialmente, ou incluso pode presentala a vía un red que temos ahora, no? A través de internet hai certos delitos que se poden denunciar. Nos esas denuncias, pois, depende, ou as vamos a traballar nós no posto de cambados, depende da entidade, da estafa, ou se se trata dunha banda organizada ou non, bueno, ou vamos a trasladar, así que temos, neste caso, na Comandancia de Pontevedra, temos un equipo que chama equipo arroba, vale, equipo arroba, que todas as estafas de certa entidade as van a levar elas. Cando xa se trata de algo todavía máis complejo, vale, incluso estafas onde se ven involucrar as empresas, ou unha cantidad defraudada de considerable importancia, temos tamén un EDITE, un equipo de investigación de delitos telemáticos. É dicir, pero bueno, o EDITE, por exemplo, o arroba é relativamente reciente, levará 3 anos, 3 ou 4 anos, o EDITE xa leva moitos anos. A Guardia Civil neso sempre estivo especializada, vale? O cidadano sempre vai ter unha resposta, ou por parte nosa, ou se o problema xa un pouco máis complejo, polo arroba ou EDITE. Vale, chámame a atención os departamentos que tendes, que para todo tendes un departamento xa especializado, bueno, para todo entre comillas, claro. Comunicades vos ben entre vós, todo é da Guardia Civil, todo pertenece á mesma Guardia. Nos todos os departamentos, especialidades e demais, é da Guardia Civil. Normalmente a comunicación moi fluida. Está claro que, bueno, hai un conduto establecido, efecto, ¿no? Xa se dan instruccións moi claras. Bueno, pois, se pasa isto, se ten que facer cargo a unidade de policía judicial, pois se traspasa desta maneira, non? Se hai que facelo o equipo arroba, se traspasa desta maneira. Se necesito apoio, pois, o que sei, do equipo Pegaso, que é o equipo de drones, pois se solicita desta maneira. Todo está protocolizado. A Guardia Civil normalmente para eso é autónoma. Que pasa? Que é verdade que moitas veces requerimos ou se facilita ou se insta a colaboración con outros corpos policiales. Nos, ao final, aquí en Cambados en concreto, pois temos moita relación moi fluida ca Policía Local e, bueno, incluso ca Policía Nacional, evidentemente, cando se trata de investigar un delito, o importante é esclarecer ese delito e coller o delincuente. Entón, moitas veces hai que colaborar con outros corpos, e para eso estamos. Claro, a Policía Local, ahora estades compartindo o cuartel. Como é eso? Está a Guardia Civil por enriba da Policía Local? Estades ao mesmo rango? Estamos por enriba no edificio estamos encima deles. Vale. Pero despois no, a Policía Local, a colaboración con eles é satisfactoria e vamos, como compañeiros que son, está claro que cada un ten as súas funcións, vale? A Policía Local, o seu cometido principal, vale, é a regulación do tráfico no casco urbano. Vale, se vos fijades moitas veces pois na salida aos colegios ou accidentes de circulación no casco urbano tal, pois eles é a competencia exclusiva que teñen. Despois é verdade que son policías, entón nos moitas veces pois no Albariño, por exemplo, no Albariño pois evidentemente traballamos en conxunto. Eles son unha parte importante do dispositivo do Albariño, ou incluso pois evidentemente se temos coñecemento dun hecho delitivo que pode ser de certa relevancia, necesitamos a súa colaboración moitas veces, se colaboran. Eles moitas veces chegan a un sitio, son policías, entón están obligados a perseguir o delito. Vale, é certo que a lei de Forzas e Corpos de Seguridade, bueno, pois establece unhas competencias e uns repartos. Eles, por exemplo, pois
un aviso de violencia de género, pois eles van chegar e van a actuar. Despois, seguramente, se hai un detenido e tal, non lo van traspasar a nós, vale? Pero a primeira actuación vai ser deles, ou nos avisan e colaboramos con eles, ou eles con nós. É unha relación bastante fluida. Para ir finalizando xa que entrevista, poderías nos contar un pouco sobre a aportación que dá a Guardia Civil á sociedade? É que nos formamos parte da sociedade. E como decía antes, gran parte dos guardias destinados en Cambados viven en Cambados. Nos, ao final, o que se trata é de establecer e de preservar un entorno seguro. Eu sempre digo que a maior función da Guardia Civil é a prevención. Vale, o ideal é que non ocurran delitos. Vale, e para iso está a función de prevención. Delitos sempre vai haber, eso está claro. Van cambiando as tipologías, pois ora hai moito delito a través de redes sociales, estafas por internet e demais, pero digamos que nos, ao final, a Guardia Civil é un factor de cohesión. Vale, nos estamos vertebrados, estamos repartidos por toda España. Aquí en Cambados, bueno, está claro que ao vivir aquí, pues bueno, ti tes Pontevedra cerca, tes Villarcía cerca, tes Viga relativamente cerca, ¿no? Pero hai moitos sitios, por exemplo, eu estive destinado en Alsasua, estive destinado en, bueno, despois unidades operativas, estive en Eco Galicia, no Edoa de Navarra, pero despois estive nun puebliño de Burgos, Villadiego, que tiña pueblos que estaban a 1 hora de Burgos. E realmente para esa xente a única representación do Estado, por así decirlo, aparte do Concello, éramos nós. Éramos como punto de referencia, ¿no? De cara á sociedade, o que o cidadano ten que ter claro, e nos pasa día a día, que o cidadano ten calquer tipo de problema e moitas veces acude ao cuartel. Inda que non sea un ilícito penal, inda que non teña que ver con nós, por así decirlo. A veces ven pedindo consello, ou ven pedindo certa orientación, ou ven para que mediemos en algún tipo de conflito. Vale? Entón, nós, bueno, igual que outras profesiones, temos o noso papel. E intentamos eso, ser un factor de cohesión e dar un servicio, que para eso nos pagan. Como conclusión xa para pechar o primer capítulo de Son da Sorei, queremos darlle as gracias ao sarxento Óscar por responder as nosas preguntas con claridade e sinceridade e deixarnos claro a aportación da Garda Civil hacia a sociedade. Gustaríache dar unha mensaxe aos locutores do podcast? Nada, que sigades por aquí, vamos, estou un pouco sorprendido da profesionalidade que demostrades. Isto imagino que será para un 10, polo menos, porque nada, que sobre todo que vos quededes que a idea esa de que nós somos un servicio público, vale, de asistencia ciudadano, que non somos, que hai que ir hacia o uniforme, por así decirlo, vale, que non hai que escapar ao uniforme, que calquer problema, calquer inquietud, pois aí estamos para atendervos. Bueno, pois moitas gracias, Óscar, moitas gracias aos ouventes por acompañarnos neste capítulo de Son da Sorei. Vos invitamos a que nos sigades nas redes sociais e un saúdo. Ata a próxima.